Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día máis aquí en Non Vale Furar. Hoxe traemos un vídeo moi interesante dunha categoría como a primeira futgal que xa rematou, non os playoffs, pero xa rematou gran parte da tempada, non? A temporada regular, non? A tempada regular. Botou o telón. Ahora queda o bonito para uns equipos, pero tivo moitas cousas, moitas sorpresas. Sí, sí. Imos repasar 10 momentos, 10 sucesos, 10 situacións que marcaran a tempada nos 6 grupos da primeira futgal. Empezamos por unha triste nova, rapaces. O primeiro titular que queremos dar, cale? O apagón das Pontes. Podría ser. O apagón das Pontes. Sí, podería titularse así un pouquiño, non? Sí. Esa caída, ese vido a menos. Sí, ese histórico. Ese descenso do CD As Pontes bastante triste, e imos comentar un pouquiño o que pasou con esta situación que ven de anos atrás, non é? É que primeira vez na súa historia que van xogar a segunda futgal. Primeira vez na súa historia. Primeira vez. É que As Pontes é que é un mítico, É que teñen ali unhas instalacións que xa nos gustaría moito. Sí, sí. Sí que a verdad que o adestrador era o irmão de Darío, era Joaquín Breijo, e o equipo foi o pechacancelas do grupo primeiro durante toda a tempada, 4 victorias únicamente, a 20 puntos da permanencia. A mí isto que máis me chama a atención precisamente, o dos 20 puntos da permanencia, porque se xa votaba, bueno, acórdome cando fixéramos o repaso así inicial da primeira futgal, e As Pontes xa pintaba feo. Quero dicir, non é unha cousa que viñera agora no mes de maio ou no mes de abril, xa desde o principio de temporada fixo o curso bastante longo ali no Poboado, e bueno, é un histórico que aparte encadena desde o ano 2021 3 descensos. Sí, foi como baixando peldaños dunha escaleira, e agora no Soto. Sí. Bueno, ainda quedaría outra categoría máis, pero para eles é o Soto, sí, por todo o que representa o Club Deportivo As Pontes no fútbol galego. Sobre todo porque son 9 tempadas en segunda B, un equipo con pouca experiencia que agora pues, terá que collela na segunda futgal. Sí, eu recordo moito aquel equipo da tempada 2021 que foi a última na terceira división, aquel ano de reestruturación que descenderon con Luis Santiago. Ese ano descenderon con un auténtico equipazo, verdade, non? Home por home, tes a Óscar Lamaje, Iñaki Leonardo, Mitobo, Rubén Pardo, David García, o sea, Borja Pita, Bugui, Gonzalo Cea, Adrián Martínez, o irmão de la Magia. Tiñan un moi bo equipo, pero claro, aquel ano que foi ao principio un pouco do fin, creo eu, o sea, ao principio do fin, era un ano no que era moi complicado salvar a categoría. E xa non estaría Charlie nese equipo? Non estaba Charlie, non estaba Cabarcos, viñan de facer un gran ano a tempada anterior. Ese ano con Luis Santiago hai cambio de cromos, pero hai un bo equipo, joder. Sí, hai boa plantilla. E descenden porque caen moitos equipos ese ano. A ver se sobre todo pues, o que é o club, a institución, pues, pode dar eses pasos cara adiante para pues, poder remontar o bo, non che digo volver á terceira porque é moi difícil e agora hai moitos escalóns de por medio, pero sí pues, estar nunha zona alta da primeira futgal ou na preferente, pois eu creo que debería ser o obxectivo a medio plazo do clube. Sí, dunha vila ademais como As Pontes, que con todo o potencial que ten, sorpréndeme bastante que non deran xuntado un equipo que se mantera na categoría. Por destacar algo, temos aquí da mala tempada pois Hugo Guizán, un rapaz do 2006 que foi quen de anotar 9 goles en 19 partidos na súa estrea como sénior, o 25% dos goles do equipo. Bueno, sempre ten que haber brotes verdes, en épocas de vacas fracas, pois que haxa unha xuventude que medrou co equipo en categorías altas e que queira pois alzar outra vez As Pontes a onde estivo, pois creo que é a mellor noticia, non? Sí. Ao final esa base de xogadores tela que ten. Bueno, eu falo un pouco dende a ignorancia porque non estou ali dentro, non? Como sempre, mo. Como todo. Non, é broma. Non estou ali dentro, pero sorprende, non? Non, máis que eso, quero dicir, non sei hasta que punto é recuperable esta situación. Sinceramente penso, O sea, As Pontes en segunda autonómica.
Pois mira, A para o ver, ano borrón e conta nova intentar recuperar a categoría non tanto borrón e conta Pero nova. eu refiérome, si as Pontes Rapaces. cae a segunda autonómica, por que se permite que caia a segunda autonómica, sabes? Xa. Non hai absolutamente ningún tipo de recurso, non hai ganas de reaccionar, porque non me creo que non haxa capacidade de reacción aí, non? Sí que, non? sí que é certo que a realidade das Pontes non é a mesma que cando existía Endesa, ou ese gran Endesa as Pontes. Da igual, pero dixo antes, Mou sigue sendo un equipo jugoso como para poñerte aí, Claro. instalacións da hostia, unha localización que queda nese medio camiño entre Sí. que podes roubar xogadores de Ferrol, de Lugo, non me parece Sí, sí. Da Coruña, algo- incluso. Sí, Da Coruña, É incluso. que eu, joder, mesmamente que eu cando xogaba, se me das opción de xogar Apetece. ese campo, Apetece. Claro, claro. Estou na Coruña e prefiro xogar 1000 veces en as Pontes que nos campiños da Torre. ou da Con Grela. todo, perdón, Exacto. para Con da todo o Torre. respeto, Sí. sí. Pois deixamos aí ese primeiro titular, pasamos ao segundo feito que quixemos destacar desta tempada, imos viaxar ao outro grupo 5 onde houbo un golpe de efecto. do móvil de Mou. Unha loita brutal entre o Marín e a Golada, sí. cal é o titular? Entre o Marín e a Golada, Sí, señor. Perdón. Isto Confundironme. pásanos por meter engadidos. Confundironmos as cores, confundiron un pouco as cores. Entre o o Marín e o Ribadumia, que finalmente ascendeu. Cal é o titular? Cal diríades que Eu diría a gran guerra de Pontevedra. Bueno, pode. A batalla. a Foron batalla con- naval de foron Marín? con navíos. A batalla naval de Marín. Con 1000 canóns por banda. Boa, moita superioridade dos dous, quero Sí. dicir. Sí. Imos comentalo. Foi unha loita brutal durante todo o curso. O Marín, imos poñer en contexto que fixo un auténtico equipo de galácticos. Porque que temos aquí as fichaxes que fixo a principio de tempada: Churre, Javi Pazos, Ale Rey, Sila, Jacobo Millán, Pablo Barrio. Na mitad de curso fichan a Joaco. Tiñan un equipo brutal. E hai que recordar... Non sei se vos acordades que houbera o rumor de Hugo Mallo incluso. Sí, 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 é verdad. O Mayo creo que está xogando nos veteranos de Marín. Sí. Pero o curso pasado quedaran 14º de 18, que cousa que me sorprendeu, e o míster Sergio Martín chegara a metade da tempada pasada. Este ano decidiron ir con todo, por ascenso. Sorprende que logo viñeran esos xogadores sin ter evidentemente Churre, Javi Pazos, Ale Rey, pues podes quedar 14º nun grupo competitivísimo, Claro. como é o 5. Pero Sí. pasas E agora diso... cando efectivamente chega ese mercado de Brau e mira todo o que firmaches, era o que iba coa vitela de favorito, e iso que o Ribadumia tiña un auténtico equipazo. Entón Sí. aquí é o que me pregunto, decepción sí ou non? Eu, sabendo todo o historial destes xogadores, as armas que tiña, pois para mí un pouquiño. Parecía que iban a arrasar, Non falábamos do Ribadumia a pesar de... Eu creo que arrasaron. É que arrasaron igual. Pero non contábamos co Ribadumia. Bueno, pero entón non lle podes chamar fracaso. No. Eu creo que non é un fracaso. A uns números A ver, de bueno. un equipo que son tal, pero que hai outro meu neno que perdeu Que tamén xoga. Claro. que non perdeu tampouco. Porque o fracaso... Imos repasar como foi a Se queres tempada. falar dos duelos individual, bueno, veña, pois fala, pero É moi curioso. O Ribadumia empezou incluso mellor que o Marín e chegaron a xornada 15 3 puntos por diante. Na xornada 16, que era xusto a metade da tempada, porque houbo 32 xornadas, xogouse un Marín Ribadumia e gaña 3-0 o Marín. sí, pero a esas alturas Empatados a estamos metade de tempada. Estamos falando de que se deixaron 2 empates e unha derrota. 2 empates e unha derrota en 16 partidos. Que unha Cousa animalada. impresionante. Unha animalada. A segunda volta foi prácticamente igual, o que pasa que apareceu o Sporting Estrada, que parece que jodeu os O dous. Sporting Estrada aquí é un verdugo moi a ter en conta. Jodeu a Marín. Porque mallou nos dous. Bueno, mallou, gañou os dous. 0-2, Juanín, doblete de Juanín. Juanín, correcto. E aí, nese punto, creo que lle pasou o Ribadumia ao Marín, non? Pero é que despois houve un duelo directo. Sí, claro. E antes deso Marín perde puntos Claro. contra o Ponte Caldelas. Que Claro. creo que tamén Cando aí... o Ribadumia pasa ao Marín é no duelo directo. Aí Na é un- serra. Sí. 2-1 recuperan. Claro, é que é un temporadón de ambos que ao final ese duelo directo, Foi o que marcou a tempada, eses pequenos detalles que se poden ter ao longo dunha tempada, pois dache o ascenso ou quítacho. Para min, pois por poñer un pouco en comparación, eu creo que hai outras situacións de equipos que prometían moito máis e ao final acabaronse fundindo e que van a estar na mesma altura. Falo en grupo 3 de Ribadeo, que parecía que iba a ser o gran favorito, o gran tal, que sí que me parece máis
que tampouco me parece un fracaso, ollo. Pareceme máis fracaso da Residencia que non chegou nin ao playoff. Bueno, aí estamos falando do grupo 3. Aí xa estamos falando Sí, do grupo sí, 3, correcto. pero de grandes equipos que Xa. parecía que iba a haber, que non conseguiron ese Sí. ascenso directo, o do Marín pareceme que, claro, é que che sae a horma do teu zapato. Sí, o que está claro é que non pincharon ningún dos dous, chegou ese choque directo entre ambos, Claro. e aí levou no Ribadumia, pasou a Marín nesa penúltima xornada, un Sí. doblete de Cristian, por certo, Cristian López, que o ano pasado, non sei se recordades que foi o máximo goleador de toda Galicia, porque xogou no Chispa en terceira autonómica e marcou 72 goles. Este ano Animal. 25. Joder. Nunha categoría que xa vai máis un pouco Acorde, non? Yo ano Acorde. que ven en preferente, pues 20. Pois pode ser. Destacar nomes do Ribadumia, porque falamos moito do Marín, Cheri, Sidibé, Cristian. Sidibé, o do Arosa, tío. O mismísimo, O mítico. sí, sí, O sí. mítico Sidibé. Arenteiro. Non, Arenteiro non, No. pero Santaló, Manu Otero, Nico Nico Casal de Rei, que de Portonovo. importante, Manu Otero e Nico Casal de Rei chegaron en inverno para reforzar o Ribadumia, saliulles moi ben o tema, Bugallo, Lucas García, Nicolás, Eloi Fariña. Nico Fariña, Eloi Fariña, bueno, moitos nomes, non? Ribadumia que fixe un temporadón. Quizáis Pero- un dos mellores equipos de toda a primeira, o sea, se non o mellor, Sí, É que llegando Eu creo que en esa- puntuación igual En foi puntuación, digo. Eu sei, andar a cochantada. o grupo No, porque o Chantada fai 81 e estes creo que fan 87. é unha barbaridade. É que é un animal, claro. Hai que facer 80 puntos en primeira futgal é que me Claro, parece igual unha un matiz burrada. o que dixen antes de máis que fracaso eso de É unha verte pena. aí Sí. tiñas plantel como para ascender, pero claro, hai un equipo que Que foi tamén- mellor que ti. tamén o que creo. tamén tiña Sí. bons nomes, igual non de tanta zona como os que podes ter ti, pero Claro, que neste mismo grupo eu vendo a tempada do Unión e vendo a tempada do Cordeiro, que son dous equipos que puntuaron increíble, pero increíble, e un deles queda fora e xa non xoga nada. En 77 Non- puntos, creo. Non é normal que 74. son ambos encadearon rachas xeiras de 7 partidos ganados seguidos e non eras E non capaz facer playoff. de recortar un punto a nadie. Non somos nin conscientes, o sea, Claro, é que- moi desnivelado tamén o grupo, Probablemente. Sí, porque de feito é o grupo que leva o arrastre. O Amanecer é o Probablemente, sí. equipo que Creo que depende hai- dun ascenso en non sei quen terceira. quedou quinto, pero quero me sonar que o San Martín andaba por aí Sí. e xa había un escalón enorme. Sí, sí. claro, tamén me parece un grupo donde hai un top 4 moi bo. Quero dicir, que Correcto. Unión tamén é un equipo que Moi é duro, moi de facer preferente primeira, andar nese limbo. E Cordeiro o ano pasado sin ir máis longe e clasificarse, de feito aos Sí. playoffs estuvo a un partido de ascender a preferente. E agora veremos contra quen xoga o Marín en playoffs, pero eu creo que ninguén quere enfrontarse a este Marín dos Galácticos. No, a verdade é que non. Imagínome que non. E eu creo que van a ascender. Que aí está a dúbida, sería un fracaso se non consigan ascender. Eu creo que o presidente considerou como tal porque fixo unha inversión importante para chegar. Algo faría, non? Fixo unha inversión. Fixo unha inversión. Tamén che digo, o grupo 5 en teoría xa queda con dous favoritos marcados, más os que baixan de preferente po ano que ven. O sea, si subisen os dous, da igual, o sea, tes 3-4 equipos que van competir ata o final por ese ascenso, polo menos sobre o papel. Sí, señor. Pois aí queda iso, imos pasar ao terceiro titular, Para min o desastre máis mayúsculo da temporada. Sí? que xa De é toda a dicir, primeira futgal, en plan, analizando todos os grupos, dis que este é Pa min o sí. debate. non lle topo ningún tipo de sentido, dá o teu titular, Pois 22 anos despois o Castro baixa a segunda futgal. O mítico Castro. O mítico Castro. con anos en terceira, moitos anos en Moitos anos en preferente. preferente. Pero é que hai que ter en conta que o ano pasado estiveron a nada de ascender. Porque o ano pasado chegaron a esa última fase do playoff de ascenso ante o Alerta Navia, que perderon. Claro, 16-17 estaban en terceira, 26-27 estarán na segunda futgal. Un equipo que tivo a xogadores como Mano Cedrón, Edrosa, Omar ou Dumio, o propio Mister. Un habitual da preferente, que este ano sí que intercalou máis ca primeira futgal, Sí. pero que facía 22 anos E xa que é non estaba na segunda futgal. É que É xa unha decir, animalada. segunda futgal xa... Era eu pequeno, Sí, sí. Era unha animalada, o sea, Pero xa ainda non nacera casi. Eros non era tan grande. non era tan grande. Claro. Claro, pasaron a priori, a principio de tempada, ves os equipos da preferente lucense, dis Ribadeo, Residencia, Castro, Chantada. Aí iban a estar os Aí tiros, iban a sí. estar. Sí. Pois o Castro, a metade de tempada,
xa iban nesa metade de táboa. Sobre todo porque había continuidade de moitos xogadores e xogadores vos. Joder, hai aquí, hai E equipos chegadas, que non teñen porque, un por exemplo, ficharon a Tanquetín. Tanquetín. Un grande, un mítico. Ten que ser, ten que ser. Tanquete, non? Por que chaman así? Non o sei, non o sei. É un tipo alto, non? Ten que ser. Non o sei. Tanquetín. Pareceme increíble que o Castro descenda porque, máis que nada, porque ten que haber equipos de peores. Ahora imos, o sea, pero todo empeza a metade de temporada, moitas lesións. O sea, eso, Tanquetín, Pedro Díaz, Iván González, Hugo Buide. Esos son baixas, non? Son baixas, lesións, outros que, bueno, bastante diversos motivos, e as cousas puxéronse moi feas. De feito, tanto que sumaron 8 puntos dos últimos 30 e chegaron á última xornada que o empate contra o Lourenzá valíalles, pero no descanso De verdad. Pero o Lourenzá non lle valía. o Lourenzá o empate como tal, no, sí que a combinación de resultados que houve sí que lle valía, pero No, pero xogaban na casa. xogaba na casa do Lourenzá. Sí. Prendo así. É que o que aconteceu foi que descanso Lourenzá 3, Castro 0. Non pode sair Para no último sorpresa partido. de toda a primeira futgal, porque xusto déronse todos os resultados que non lle valían ao Castro, evidentemente. O Outeiro empatou contra o Chantada, o Oural, que estive nese partido, vamos, o Oural gañoulle o Foz, que de feito Javi Arias, central do Oural, houve un momento que na primeira parte me preguntou como van. 3-0. E dixenlle Lourenzá 3, Castro 0. E puxome unha cara de sorprendido, flipante. O Castro só puido recortar ata o 3-2. Que pasa? Había un Taboada Xove que estaba 1-1. O Xove descendeu. Sí. Porque houve un gol de Mosqui no minuto 78 que salvou o Taboada, descendeu o Xove e descendeu Que tolemia de Castro. grupo, Pois o Castro fracaso absoluto. É que de feito dá bastante medo o fracaso, porque este ano o xuvenil retirouse da primeira futgal Que xuvenil? lucense, o xuvenil do Castro. O xuvenil do Castro. É un equipo, é un club que ten base, é un club que creo, non estou seguro, pero podería haber trocos en directiva ahora mismo. Non hai nenos na chaira, ese é o titular. Non o aseguro, pero a situación é moi peliaguda, moi peliaguda, e esperemos que a remonten e poidan sair para diante e intentar conseguir volver á primeira futgal pronto. Irían po grupo norte en principio. Bueno, é curioso, un equipo no que hai pouco que salvar, no tramo final horripilante, pero bueno, destacou Muiña, un clásico. 40 anos ten Muiña. 40 anos e 9 goles. Estivo xogando de dianteiro, mima. Sí. Pois é raro, non? Porque Muiña sí que é un tanquete. Eu creo que ten moito que ver o que dixo Eros do dar baixas, porque non é a súa posición habitual. Non se lle deu nada mal, pero un histórico como como Diego Muiña, tío. E logo, pues, nomes como Alonso, 8 goles e 20 aniños, Dani Díaz, 6 goles en 1395 minutos, fillo pequeno de José Ángel. Sí, señor. Pois unha pena o Castro, esperemos que como as Pontes regrese canto antes. Tamén antes podíamos mencionar ao Agolada, que creo que despois de non sei canto, pero eu non recordo a Agolada en segunda futgal. Viviu anos moi bons, incluso de chegaron a xogar un ano en preferente. Nese equipo estaba Adrián Mourazos. Pouco xogou Adrián aí. Sí, pero bueno, eres titular, estivo importante. Pero pouco xoguei. Bueno, segunda futgal, o Agolada tamén, do grupo 5. Pasamos ao cuarto titular. Un caso alegre. Un caso alegre, por fin. Sí que nos estábamos centrando no negativo. Sí. Alegre para algúns, triste para outros. Correcto. Non vale rir. O titular. La risa va por barrios. Caer para toparse de novo. O ascenso do Arzúa. Así titulamos a xogada, o ascenso deste queixo mecánico, que volve a ser queixo mecánico, Sí. Eu creo que sí. Equipazo. Ahora rula. É un equipo que hai anos de ascender a terceira división, éxito absoluto. Estivo a punto de xogar un playoff. Anos increíbles en terceira, pero levaba ahora dous descensos consecutivos, dende terceira, dende preferente, duros. anos malísimos. E dous descensos que moi claros. Hai que meter aí o Dous descensos que non sumas 20 puntos. Sí. Colleu Diego Castro os mandos do equipo, un home que levaba moitísimos anos en adestrar. Eu creo que el gustalle máis o tema da preparación física, non? E así, pode ser.
A ver, Diego Castro, lembrome del e Hai moitos e anos. estaba de adestrador de porteiros. Claro, De porteiros. claro. Despois creo que sí, que el é preparador de oposicións e bueno, sí, tema de preparación física creo que controla moito, sobre todo de educación física, non sei se é o mismo, non sei se hai un matiz aí ou non. Sí. Pero sí, colleu o equipo, el estivera no Arzúa de adestrador de porteiros con Correcto. Toto. Sí. E creo que é o responsable de xuntar todo o que se xuntou Sí, aí. xuntouse xente da Arzúa, volveron futbolistas que xa pasaran polo clube, xente da Vila, volveu Pablo Vidal, o porteiro, David Enjamio, Fofo, Mosteiro, Julián, Jano e Balotelli. Volveu tamén Brais Pedreira, por exemplo, que non é de Arzúa, pero sí que pasou grandes anos ali, marcou 23 goles. Miguel, non está apuntado Miguel? Miguel, No. importantísimo, un dos capitáns do equipo. O capitán. Podese Eu decir entendo que David Enjamio sería o capitán, pero xogou Enjamio moi non pouco. xogaba, claro. Xogou moi pouco. Podese decir que fixeron o camiño de volta. Pódese decir. Volveu xente como Hugo Suárez. Pero o Suárez tramo final, joder. Correcto, Hugo Suárez xa estivo en... Claro, é Igual que que Elías, tramo final. Elías e Hugo Suárez chegaron en inverno para reforzar o equipo. No, vaya. máis tarde incluso, Sí, ficharon a partir de febreiro. Febreiro, mediados de febreiro. Sí. De feito, teñen agora unha situación que, bueno, o sábado xógase a final de Copa do Sar Contra o Negreira. contra o Negreira. E estes dous xogadores que acabamos de mencionar non poden participar porque ficharon despois de febreiro. Pois son dous xogadores importantes. Hugo creo que xogou 11 partidos e marcou 6 goles. O sea, unha auténtica locura. Julián López, Eloi Díaz, Tibu, Artur, Joseph. Como é Joseph? Sí. Bo xogador, Joseph. Sí, moi bo xogador. Bueno, Así que fixo un o equipazo. Arzúa ainda pode soñar con xogar a Copa do Rei. Bueno, hai que gañar a do Sar. Hai que gañar do Sar. Efectivamente, primeiro que gañado, sabes? Bueno, o tema é que eran favoritos, porque fixeron un equipazo brutal. Sí, brutal. e desde comezo de temporada este sí que tiña a vitola de favorito neste grupo, que logo, bueno, que falamos tamén con Ribadumia, solo que aquí quizá foi o grupo máis un pouquinho igualado. das sorpresas, Sí. porque E logo moi igualado, falaremos moi do igualado. calo e desa gran temporada que fixeron os de Rebordelo e a verdade e o Arzúa, bueno, pois eso, tiña xa un equipo desde a súa base bo como para lograr este cometido e finalmente que aínda por riba reforzas en febreiro, pois bueno, solo podía ir a situación para arriba. Sí, pero eu creo que aquí o importante foi que o Arzúa volveu a confiar en xente da casa, digamos, volveu a conectar ca afición, foi xente que tirou do club bastante, como fixeron no seu día para ascender a preferente e incluso a terceira. Despois, creo que estes dous últimos anos do Arzúa, anteriores, os descensos claros, foron anos onde a xestión deportiva foi... Nefasta. Pódelo dicir. Eu creo que Bueno, sí. non sei canto de acerto e de erro hai, o que está claro que teñen experiencia e se aprenderon dela, pois Sí, e agora va para eu estou Agora convencido volar. de que o Arzúa o ano que ven vai competir por volver por estar nos portos altos en preferente. bueno, que se senten, non Sí, supoño sí, que será pero un eu estou pouco- convencido de que van loitar por cousas importantes. A ver, pouco a pouco, O sea, é que Sí, sí. eso, Bueno. o que di Mou, pouco a pouco asentándose para arriba. Está claro. Houbo unha igualdade tremenda nesta liga, o Club do Mar loitou ata o final, de feito empataron a puntos. Calo estivo aí, Bertamiráns ao principio de liga, o Cacheiras que ao final quedou fora do playoff. Empataron a puntos Sí. e empataron a gol a verás particular. É tremendo, Sí. tremendo. Decidiuse por diferencia, xeral. por global xeral. Sí. Xa ves. E é curioso porque o Calo tamén chegou a ir empatado a puntos co Arzúa. Sí. Cando palmaron contra o Muxía o Arzúa, que caeu 2-1 ali na Erliña, e foi un final de liga moi interesante, non? Dimos por aí cando empata o Arzúa na casa contra o Camariñas, é tremendo eso. Sí. Porque empata Mosteiro no 89, ese punto a postre, que ao final é un pinchazo gordo na xornada 31, foi o que lles deu o campeonato. Sí, o Arzúa encadena creo que foi na segunda volta derrotas Muxía Fisterra, pode ser. Fisterra. É que caes en Fisterra e empatas en Camariñas, quero decir, que son dous equipos que falaremos agora que están descendidos, o sea, é tremendo. E o Club do Mar que empezou relativamente flouxo e acabou No, empezou flouxo, As primeras da xornada debía ir 13º cun equipo que correcto. non é para andar Exacto. porque aí sí, ese equipo non é para andar nesas Correcto. posicións. E logo foi o mellor equipo do campeonato aos puntos. Sí, Así totalmente. como son, porque recuperouse e mesmo lle disputou o que é o ascenso e a Liga nese tramo xeral. outro coquiño para os Tramo final. playoffs, Sí. Pasamos ao... Sí, como dime. terceiro, o Club do Mar, ¿no?
Segundo. No, Club do Mar segundo. segundo, terceiro. Empatado a punto. Terceiro Calo, que falaremos despois, pero agora imos ao quinto Pero titular. logo nesa loita tan encarnizada, Que queres apuntar, Mou? A ver. quero apuntar que... O Bertamiráns. Bueno, o Bertamiráns non lle deu e o Cacheiras non lle deu. Hai que dicir unha cousa. Eu polo que escoito, o Bertamiráns creo, polo que escoitei, que eu non os vin xogar, pero si Un equipo moi novo, Bertamiráns. Si chega a ter un pouquiño de fortuna nas lesións de 3-4 xogadores, que Podería estar aí, non? en teoría sí. En teoría sí. Pero as lesións son parte Son do parte fútbol. do xogo, está claro. Correcto, nunca o saberemos. Pasamos ao quinto titular. E mencionar a última cousa e calo a boca. A ver. E calo a boca. O Cacheiras, despois de ascender o ano pasado, que sí, que no, que o Valmiñor dixo a plaza e entraron eles e por coeficiente, etcétera, perdeu as últimas 2 jornadas. Si non colábase. Si non Perdeu iba, 0 de 6 nas últimas 2, Sí. Si non, playoff. Colábase. Playoff. Moi ben o Cacheiras, de feito. moi, Estivo aí moi que- boa tempada. Que temos ese viaxando con Vieito onde lle gaña o O Cacheiras Calo, o derbi. O Cal. precisamente en Rebordelo, que non é un campo fácil. Pasamos ao quinto titular, Eros. Eu, pa min, Outra boa noticia. Outra boa noticia. Estamos encadeando boas noticias. Esta é o invitado inesperado da festa, porque o Monterroso colouse nesa festa polo ascenso, chimpou a residencia do playoff, quedou por diante do Ribadeo, entra como segundo despois dun ano espectacular, porque eu creo que foron a gran revelación do grupo lucense. 63 goles a favor, 45 en contra, 21 victorias, pero sí que é verdad que as cousas non empezaron ben. Dos primeiros 18 puntos só conseguiron 8, pero despois hai un tramo que é da xornada 23 a 30 onde consiguen 7 victorias e un empate, Aí- que para min é o punto clave da empezar a tempada. creer, de empezar a decir un pouco que lle pasou en preferente, eu que sei, a Portonovo, en terceiro a Arteixo, que empezan Sí. aí empezan a A creerse. creelo. E para min todos teñen un denominador común, que é que o Monterroso é un pouquiño ese triunfo da constancia e sobre todo da regularidade. Ir de Sí, tapado tamén. Porque Ribadeo Residencia, e iso que o Ribadeo mellorou no treito final de temporada, pincharon e palmaron moitos puntos en campos onde non é doado xogar, onde hai equipos que se están xogando a vida, e aquí o Monterroso, dos que son, claro, o Monterroso ainda saiu derrotado da Cheda, e en Ribadeo só puido empatar, é dicir, contra eses rivais teóricamente directos, fai un 1-5 na segunda volta, Claro. pero aínda así, logo, claro, que pasa? Que no resto de partidos Sí, Sempre está. pero vas a San Cosme de Barreiros e ganas, vas a... Bueno, Sí. non me acordo se gana ou non, pero acórdome que o Ribadeo pinchou e ben. E A Resi ademais- empeza como un foguete É de que a tempada. segunda volta de residencia ten que ser mala. Moi É moi mala, Sí, mala. é moi mala. A primeira é moi É mala, é moi mala. moi boa. Moi Estaba boa. aí. a primeira ata o partido contra o Chantada estaba disputando o liderado e debeu de ser eso, tocar Recórdame tocar oso. ao Negreira en preferente. Ou con Unha vez, terceira. Sí. unha vez perde contra o no caso do Negreira contra o Lalín, É que afúndese, igual creo que un eran pouco cachantada. creo que eran a final da primeira volta só 4 ou 5 puntos de diferencia co Chantada. O Chantada, que falaremos del máis adiante, acaba 15 por riba do segundo. Xogadores destacados deste Monterroso histórico, porque isto é historia para a vila de Monterroso. Pois está David como máximo referente ofensivo con 15 tantos, colaboradores de homes como Loren con 7, Guaje con 4 en da defensa e como adestrador Sí, sí. do Monterroso B, Sí. Gavi, por exemplo, 7 tantos con 21 anos. Un bloque moi consolidado que soña con chegar a unha preferente que vamos. Jo, Eu creo que nunca estivo, non me sona, non me sona. E si co máis cerca que estuvo foi algún ano que quedou quinto ou cuarto. Sí. E xente como precisamente mencionas aquí a Loren ou a Guaje, Iago, levan moitísimos anos na institución e seguro que un premio para eles. David Quinta. David Quinta. Quinta. Estaba, o ano pasado estaba en segundo autonómico. Xa ves. De feito, o sea, un equipo moi construído en de rapaces Claro. novos de Monterroso, o sea, Sí. que é o Moi, máis moi ben. chulo, por exemplo, Martín, ou hai O sea, un bloque chulo. Co do Castro e co do Monterroso podemos dicir que na Terra Xa non hai nenos, pero en Monterroso sí. Hai nenos. Hai nenos. Hai nenos. Hai futuro en Monterroso. Hai futuro e quen sabe.
A mí pareceme un rival moi peligroso. E coidado que poden fichar a Pablo Antas para a fase. Teño un irmão xa. O irmão estivo, creo que bastante parte da tempada lesionado, non? Non me acordo. Creo que rompeu o xoño. Pero a min parece un rival moi peligroso na fase, porque igual que falamos de Marín ou falamos de outros equipos que sí que teñen máis mochila de presión, Son todos perigosos. Este non a ten, Eses dous en concreto que dixeches creo que van ser moi peligrosos tamén. Sí. Eu preferiría enfrontarme ao Monterroso, a pesar do seu ano, que enfrentarme ao Marín, sinceramente, Eu tamén. Non sei por Sí. A ver, é evidente, o sea, evidentemente todos son perigosos, claro, están aí por algo. pero eu pa min esa Engañan, sí. quitar, non ter a mochila da presión Sí, é claro, moi e ao peligroso. mellor chegan ali a Marín case un 4-0. Non o sei, E o Bueno, grupo- Marín non pode tocar. E o grupo Bueno, 3 Tocaría nunha hipotética final. Correcto. E o grupo 3 se o comparamos co grupo 5 Hai menos nivel, eu creo Bueno, que sí. eu creo que hai un nivel máis equilibrado porque así o din os puntos. Creo que ao final entre o séptimo e o descenso houbo 6 puntos. Sí, non está tan descompensado. Hai eso sí que é hipertensións, hai hipertensións de Lugo. Foi moi tola. Este ano foi moi tola porque equipos Chantada Atlético, un equipo consolidado na categoría, abaixo muitísimo tramo da tempada, un tramo moi longo, e ao final sí que no final pues conseguiu librar sen problema, pero como eles varios. Chantada non dá para dous transatlánticos. Correcto. Pasamos ao seguinte Non titular. hai tantos nenos en Chantada. Claro, e bastantes hai, creo. Porque o Chantada, a ese de Chantada falaremos do despois. Falaremos despois. Pero moita xente de Chantada. Abra, cal é o titular número 6? Pois o titular número 6, dicíamos que íbamos a falar do Calo, porque os da casa fan historia, playoff por primeira vez para o Calo, playoff de ascenso a preferente futgal, quero dicir. E hai unha celebración por todo alto, certo é que non se deu en Revoldelo e coa súa xente, iso sí, estaredes vendo agora mesmo A foto. houbo moitísima xente que foi Sí. a Muxía a ver ao seu querido Calote, e hai 3 anos que aterraron na primeira futgal, é dicir, non era un equipo que xa estuvera aí intentando ano tras ano, o ano pasado quedan oitavos, as dúas anteriores campañas décimos, consolidados na media táboa, pero sen ter ninguna pretensión. De feito, a xente dali dicía que non era o obxectivo Para nada. a temporada. Club humilde. Claro, un club Club que humilde sí, que non me vendan a moto, No, non venden a moto, pero Pero tiñan nomes para algo máis. Exactamente. Tiñan nomes para algo máis. Exactamente. Pero bueno, certo é que eran nomes que xa tiñan en temporadas pasadas. claro. Pero que, A bueno, tempada pasada fixeron un final da Copa do Sar. Son bueno, froitos. xa se vían cousas Estos son aí. froitos recollidos Víanse cousiñas. ao traballo de moitos anos no Calo. Sí, lóxicamente, pero que quero dicir, había materia prima, Sí, claro sí. que había. No, materia prima hai porque senón non Pero- chegarían aí, evidentemente. Pero non tiñan como premisa Había buscar pedra donde sacar e A ver, había dous equipos que tiñan esa premisa. o Arzúa, E o Club do Mar, O Club punto, do e se Mar. acabou. Sí. claro. O Despois resto xogaban A ver que pasa. a ver que pasa, sí. Sigue, Abraham, perdón, os nomes. Os nomes así para destacar deste Calo, bueno, pois se vos digo Adrián García, creo que non vos sorprende a ninguén. Non. O que quizás sorprende é o rexistro goleador que deixou esta temporada, porque foi un pouquiño máis baixo do habitual, Ten un pero motivo. se o metemos en correlación cos partidos que xogou, Ten un motivo, claro. ten un motivo, claro. Estivo lesionado. Estivo lesionado e non precisamente de curta duración. Está lesionado. Está lesionado. Porque, bueno, ten un problema de rodilla e creo que é complicado de solucionar. Joder, que pena, Entonces, Ahora para o playoff tamén ter Adri... Non sei, pero quéreme sonar de escoitar que está plantexándose si seguir xogando ou non, porque, bueno, xogar con Dore o que ten e hai máis vida lonxe do fútbol, pero, bueno, eu creo que é o xogador máis diferencial Sí, É sin duda. dúbida, é sin dúbida. Total, E así sí. o demostrou incluso co Ador e tal nos partidos nos que xogou. Foi Porque máximo goleador, claro, igual. foi o máximo goleador do equipo, en 12 goles en 16 partidos, o cal é unha absoluta animalada. Pero eu agora o que me plantexaba facendo, bueno, pues este titular era en que medida, home, vir ben nunca ben, que o teu xogador máis diferencial se che lesione, pero é que a xente que o rodea da ofensiva der un paso adiante, Creceron. porque tiñan, digamos que no Calo parecía que podería haber unha adridependencia, por dicirlo Sí, de sí, algún modo. totalmente. E de repente sácanche entre Johnny e Cristian Vieites, os dous irmãos, 19 goles entre os dous, que, bueno, pois axudan a suplir Sí, a ausencia do teu xogador máis diferencial. Digamos que se liberaron un pouquiño
E logo, na parte de atrás, entre medio campo e central, un xogador todoterreo como é Brais Burés, moi bo xogador. Moi bo, bo a nivel xogo aéreo, ten bo pé, contundente e sobre todo produto da canteira Calo. Ben é certo que el chega desde o Conxo cando era xuvenil, para xogar o primeiro ano de juveniles ali no Calo, pero fíxose un one club man ali. E Marcos Mella, irmán de David, para min o futbolista que máis me impresionou nun campo contra o que xoguei eu. O mellor. Xogaches contra Marcos Mella? Sí, no, el ten un ano menos. Pensando, xogas contra Sí. David. No. Contra Marcos Mella. A mellor nunha pachanga. Unha zurda tremenda, moitísima calidade. Por onde quere. Titular bastantes veces, 4 goles, moi metido tamén na dinámica Calo. Dixéronme que baixara, que se puxera un pouco máis fino. Sí. Sabes quen te impresionaría a ti? Quen? Xoan Blanco. Xoan Blanco tamén, Centralazo. centro. Dianteiro? No, central. Porque de Cepon aquí. Defensa central. Vale. Increíble. Quen puxo eso? Quen puxo DC? Seguro que habrá. Ollo, primeiro. DC es dianteiro centro. Sí. Defensa central. Acordoume ahora. DFC. No, de feito aparte, si podes ver atrás, pon Adrián Blanco, DC. Foi, me quería poñer DFC. Wow. Está ben. Pois Está ben. Pois terías que mirar moito para arriba, Moi alto. Sí, moi alto. Máis de 2100 minutos. Eu creo que Xoan é da miña altura, non? Más ou menos. É altote, Sí. tamén formando moitas veces dupla con Brais Burés cando este xogaba Sí, señor. de central, e a verdade o Calo é un equipo moi completo en calquera das dúas parcelas. Temos aí tamén apuntado evidentemente esa pequena caldeira que teñen ali en Rebordelo, campo pequeno pero que teñen, vamos, mallado e sobre todo moi traballado. Está 11 guai, vitorias, está moi guai, está moi ben cuidado Está así e como recollidiño, que ben cerrado. Pena que non sexa natural. Xa, Gustaría. como a todo. Ten a súa batería, a súa máis todavía máis mística, máis aura. Sí. Pero bueno, dan xuntado moitísima xente ali, é unha auténtica caldeira e de seguro que nestes playoff Van van dar se guerra. apoiar moito Van dar guerra. na xentiña. Sí, señor. Pois pasamos ao sétimo titular. Eu aquí titularía como os fogueteiros. Pois os killers da categoría é o gran killer. Cándido Casal do Xuvenil Ponteareas, que leva o pichichi de toda a primeira futgal. 30 goles en 33 partidos, prácticamente un gol por partido. O ano pasado estaba no Mondariz na segunda futgal e meteu 22 goles, o sea, mellorou os seus rexistros nunha categoría superior. Sí, señor. Espectacular. E temos un caso que me chamou moito a atención, que foi o de Samu Rumbo, que foi un futbolista que marcou 22 goles co Oza Juvenil no grupo 1 e descendeu o seu equipo. Os outros goleadores da categoría temos apuntado Manu Martínez, que empezou a tempada como un auténtico animal, creo que ten 21, 20 anos, é moi novo. Do Matamá, 27 por certo, goles. que tamén ascendeu. Artífice, principalmente ese. Totalmente, 27 goles. Moisés Bernárdez do Cordeiro, 27 goles. Ismael Cerqueiras do Unión, 26 goles. Junior Moreno do Berín, 26. Esos son os máximos goleadores da categoría, que non están. Animalada. Son moitos goles. Son moitos, tío. Son moitos Yo goles. inciso, isto ben no sinal porque decíamos antes precisamente Cordeiro e Unión. Planter Totalmente. dous xogadorazos. Totalmente. Tamén un pouco culpables de que estean nesa situación os dous. Exactamente. Que falabas de Manu Martínez. De Manu Martínez do Atlante a Matamá. Vaya final do grupo 6, Un infarto para ascender. É o titular. Un final de infarto. Vale, tamén. Tamén. E que un infarto para ascender. Contádenos que pasou nese grupo 6 porque foi espectacular esa última xornada. 3 equipos non implicados. 3 equipos implicados. A falta de 3 xornadas, o Atlántida Matamá lideraba a Tabo, aventaxando en 2 puntos o Xuvenil de Ponteareas e en 4 o Gondomar, que ocupaban eses postos de playoff. O sea, dous recién descendidos, porque Sí, sí. Sí, o Atlante de Matamá Atlántida Xuvenil, sí. caeron a tempada pasada. Correcto. E Gondomar un equipo que xa playoff. Tamén. Efectivamente. Na xornada 32, o Atlante a Matamá pinchou, os outros dous sumaron de 3 e a cousa reduciuse a tope. Mesma situación con Xuvenil primeiro, Atlántida segundo e Gondomar terceiro. Chegaron a última Con 76, xornada. 76, 75 e 74. E agora ven o bonito. Ahora ven o bonito, porque a Liga regalaba un Xuvenil Ponteareas Gondomar na casa do Gondomar. Estas cousas pasan, tío. E os de Alejandro... Cando fan os calendarios, sabes? Farán o posta. Non sei, pero pasa bastante. Que confese a futgal.
Que confese porque tamén houve un Ribadumia Marín na xornada 33. Claro, sí, pasa moito. E houve un Ribadeo Residencia no grupo 3 polo playoff. Ves? Claro. E que pasou? Que pasou nesta última xornada? Pois co Gondomar lle meteu 5 ao Ponteareas. Que duro. Remontando o tanto inicial do Ponteareas, que foron os primeiros en adiantarse, e o Gondomar reaccionou e vamos, como un can. 5-1. O sea, Pero non foi campeón. claro que non foi campeón porque o Matamá aproveitou a oportunidade, gañou o seu partido por 0-3 lonxe da casa e rematou voltando a preferente. Contra quen xogaba o Matamá? Rivera. Que estaba Ali no desde... Rosal. Estaban xa salvados, xa non se xogaba nada. Unha primiña seguro que tiñan, ou que? Non podemos falar do que non sabemos. Sí, todos temos primas en No, todos no. lados. No, ao final Por que non se pode Falar das Unha fillas de teus tíos. unha ceiña, non? incentivar a victoria dun equipo? No, pero neste caso é a derrota. Estás propoñendo adulterar a competición, Mou? Non, fíxose toda a vida, faise e farase. As Hai que adulteracións? incentivar un equipo que gane. É bonito pintalo así. Pintou como queiras. Eu creo que o Gondomar tiña Os motivación maletes. de sobra como para gañar. Sí, Gondomar sí, Porque pero gañar, porque podía ser o campeón. Rivera, No. O Gondomar non podía ser campeón. Podía ser campeón. Sí, si Si perde o ganaba e Matamá. perdía o Matamá era Bueno. campeón. claro. Vale. Pero tú fas os teus deberes pensando en ti. Me refiero, eles tiñan que gañar, gañaron. Pensando en Claro, ti, gran pero se o Rivera ganara, pois Dillo Mou, que Xa, esta bueno, fin pero- de colouse nas playoffs. que feliz está, Sí, o Pino colouse nos playoffs Pino como terceiro. Por un mellor. gol, tío. Por un gol contra o Taragoña. O Taragoña do outro grupo que palmou esa máis última xornada. 18 e máis 17. Tiña que palmar o Taragoña e vos gañar E palmou, e palmou. Ujú. Incentivados. Os xogadores Do do Agrón. Non sei. Nunca saberemos, non? O Agrón Tú tamén estaba fixeches, segundo, non? sí. Creo no outro grupo. Interesaballes quedar segundo, supoño. Claro, claro. Claro. Un empate valía os dous. Sí, pero creo que había algunha Algún pique interno entre eles. Dame sensación. Altercadillo, Pode ser, creo. pode ser. Bueno, Para mí o resultado foi maravilloso. sí, está claro que sí. A quen queres no playoff? Jueves sale eso. Xoves. Pois Veña. André González, míster do Matamá, decía que o obxectivo ao principio de temporada era estar o máis arriba posible, sen ninguna presión, porque baixaron o ano pasado, e que nunca estiveran na preferente na súa historia. Pois Fixeron un cambio moi importante a nivel de plantilla, é verdade que o Matamá é un equipo que parece un filial, porque son todos xogadores de 20 anos. O máis veterano O debe ter- capitán Defran ten 22 anos. Pois eso, con eso dicímolo todo. Centralazo. Nada, unha vez que De comenzaron feito, foi que tamén meteu o penalti e outro dos goles para darlle a vitória contra o Rivera. a súa frase foi: unha vez que comezamos tamén, pois claro que queríamos o premio gordo que finalmente levaron. Nunca na historia estiveran en preferente, pues van a estar 2 veces en 3 tempadas. Moi En ben, que zona é esa? Matamá é Vigo. As aforas de É unha Vigo. parroquia de Vigo. Sí, señor. Viva Vigo. Por siempre. Pasamos ao punto número 9, ao titular triple O descenso da na Costa. A triple morte. É que é curioso que Estou. a triple morte estuvo moi ben. Sí, Costa da Morte. Triple Moi morte. ben. Sí que sí. Pode ser. Claro, nun grupo que ao final pues, pilla tantos lados como o grupo 2, que haxe un triple descenso dunha mesma zona difícil, pues, foi o que pasou no Correcto. Quen descendeu? Esteirana. Esteirana, Fisterra e Camariñas. A Esteirana sí que a verdad que non estivo moi lonxe toda a tempada, creo que acaba con 17 puntos. Fisterra e Camariñas sí que o tiveron máis preto. Pero Fisterra como ao final. Sí. Sí. Correcto. Fisterra estivo descendido bastante. Sí. A mágoa, sobre todo, quizá Camariñas, non sei, Sí. non únicamente por Juan Cabrejo, a que quen pasou por estes micrófonos, Sí. senón tamén por como se deu, estuveron durante moito treito da temporada Lonxe do do descenso, asentados aí na zona media, pero isto de fútbol é unha mala segunda volta, pois pode rematar condicionándote, Foi o que sobre pasou. todo cando xa estaban descendidos nesta última xornada. Correcto. Así como nomes, na Esteirana destacou Pablo Val, irrumpindo desde o xuvenil con 5 goles en 22 partidos, 12 deles como titular. Isaac do Fisterra meteu 16 goles, que foron prácticamente a metade dos que anotou o seu equipo. E no Camariñas de Juan Cabrejo, pois a dupla entre Jimmy e Mario Suárez, de Jimmy creo que falou na entrevista, pois deu Sí. 22 goles, 11 cada un. Cal é o problema? Sí. A segunda da Costa.
Que conste que non foi o mellor ano de Jimmy, de continuidade e demais. Iso é verdad. Pois o problema chega na Liga da Costa, en segunda regional, porque a gadaña dos arrastres resoa para Muros, Montelouro e Sofán B. Eso sí, os dous últimos nomeados poderían librar, pero necesitan o ascenso dos Xaias e do Baio. Cuidado, porque ambos. Claro. Porque Son aí tres. está a cousa. En teoría, os arrastres de primeira futgal que caen a segunda futgal son como toda a vida. Si descenden 3 dun Claro. de Lugo, pues van a ir aos grupos de Lugo. Pois que situación para a vila de Muros, que ten un equipo xa descendido Sí. da Esteirana e pode ver o arrastre de Montelouro e do propio Muros. Sí, mal ano para Muros. No, Muros, Menos no musical. pero Muros está descendido, ¿no? No, Muros Muros sí. sí. O sea, 2 descensos xa, pode haber un terceiro. Sí. Pode haber un terceiro. Correcto. E o Fisterra, recordade, anos atrás, terceira división. Sen ir moi longe Sí. de anos atrás. Vaya por Sí, hai Dios. moi pouquiño. Pasamos ao último punto dos momentos destacados que queremos Creo que facer. foron os equipos máis destacados incluso, ¿no? Os puño de ferro. Os Sí. puño de ferro. Pois imos Os cos Margaret puño de Thatcher, ferro. Non era o titular, pero bueno, foi o... Está ben, está ben. O Berín no grupo 4 e o Chantada no grupo Pero 3. sobre todo porque non atoparon unha competencia como foi un grupo 5, por exemplo. Claro, Sí. certo, porque senón... Pero o hai que ter a Bueno. regularidade, No grupo 4 Sí que é certo que- desentendeuse o Córgomo, nese ¿no? último terzo da temporada un pouquiño o Córgomo, pero chegaron a alternar. O Berín estaba consolidado na primeira, eso sí Sempre. que ten moito mérito. O Córgomo Que desde a empezou xornada mal. 7 xa, bueno, 7 ou 10 xa empeza con, bueno, a sentarse, digamos, nesa primeira posición. Sí. E o Córgomo foi a verdade máis a bandazos tamén cun super equipo, que logo podemos mencionar así algún nome soltiño, pero o Berín a verdade, bueno, pois empezou mal, porque empezou con 4 puntos de 9 nas 3 primeiras xornadas. Pero tamén empezou mal Ahora, o Córgomo, non? No, empezou mellor, pero precisamente nese enfrontamento Berín-Córgomo da xornada 7, que gaña o Berín ali en Vilamartín, un campo moi complicado, pequeno, erva natural, e pois o Berín saliu triunfador dese partido, e bueno, a partir de aí foi un pouquiño unha maquinaria que non deixou de pisar o acelerador en todo momento, nin el, nin o seu dianteiro, que pode ser o seu xogador máis destacado esta Junior temporada, Moreno. Junior Moreno, quen xogou o ano pasado o playoff e moi boa parte da temporada nas filas do Sporting Celanova. E esta foi un pouquiño a temporada de consagración na primeira futgal, porque o ano pasado tan só metera un gol, este meteu 26. Vaya O cual, diferencia. Atopouse cómodo en unha Berín. animalada. Sí, atopouse cun equipo que onde podía xogar un pouco o seu xogo, que ele é un dianteiro, pois non de ir ao espazo, non é rápido, pero é moi potente, é moi calidoso e sobre todo ten olfato para metela na xaula. Un estilo? Tiña apuntado así algún o Kun Agüero cando empezou no Atlético, Nada. logo evolucionou e tivo moitos máis rexistros, pero Nada era mal, mítico baixiño, tren Sí. inferior forte e con moita calidade. E o Bode Junior estivo tamén acompañado dun capitanazo, dun clásico do fútbol ourensán como foi Hugo Domínguez, que sendo o xogador máis veterano do plantel, 8 goles, consagrado, digamos, nesa media punta. E moi a mencionar Hugo Domínguez porque precisamente retirouse nesa última xornada, nese Berín a Peroxa, onde se despediu cun dobrete e co cariño da súa afección, Sí, bueno, señor. fixeronlle un homenaxe brutal. Sí, señor. Outras cousiñas a maiores, pois Jorge Aires na liña de central, un auténtico cabestro, o sea, físicamente é un animalazo. Cabestro. E súmase ao ataque, meteu un hat-trick de goles de cabeza nun partido esta temporada. Non lembro que contra quen, Ño. pero meteu un hat-trick de goles de cabeza. Pero ten cabeza ou ten unha maza? Un martillo. Flipas, E Más- Miguel Gándara, unha que maza de- tamén non fai falta presentación, porteirazo en mayúsculos e deulle unha seguridade ao Berín, bueno, pois fantástico. Mellado e Aitor. Mellado e Aitor, que son dous rapaces da canteira do Berín, que tamén é bastante culpable deste éxito. Sacaron, a ver se podo atopar a foto, unha foto onde salían 8 xogadores da xeración do 2003, 2004 e 2005. Jorge Mellado. Non é ese Jorge Mellado, este Álvaro Mellado, Aitor Blanco, Pablo Pazos, Dani Búfalo, todos eses Búfalo. son Dani Búfalo, Xoando de lateral, Dani Búfalo. Búfalo. Gustalle que lle chamen Búfalo, demais, Dani Búfalo. Gran animal, Sí. É un... E chamanlle se outro era un Búfalo cabestro, porque este é tamén- un búfalo. Non, falo da fauna. Gústame. Gustache Gustache Búfalo. Búfalo. A ver, é Veo o búfalo, por majestoso, esos sí, Sí, agulló. É majestoso o búfalo.
Majestoso ou majestuoso? Majestoso. Majestuoso. Non No, sei eu. enorme. Que máis dá? No, é un bicho... É bonito. É bonito. É un bicho bonito. Sí. E daría. Pero en viste que iso... A cuestión, esa mestura de regularidade dun xogador diferencial na punta de ataque, tamén alternativas, Miguel, Parada, 6 goles ambos xogadores. De feito, Parada é quen lle dá o gol, o sea, mete o 1-0 contra o Monterrey, e é o partido no que o Berín ascende. Ascende, sí. E sobre todo tamén esa canteira onde podemos atopar ata 8 xogadores formando parte do primeiro plantel. Foron esas chaves, digamos, do éxito do Berín. Genial, un Berín que regresa á categoría tan só un ano despois do descenso, ao igual que Matamá e Arzúa. Quen era outro coquiño o puño de ferro? Pois o Chantada, que sí que tardou un pouquiño máis en volver, non recordo ben se son 16, 8. 17. Sí. Foi a última. Sí. Pois esa foi a última. É que é unha animalada o que fixeron os de Traste, o sea, son 82 puntos, 15 máis que o Monterroso, só 2 derrotas. E cando foron? Unha co Santa Vallés, Xornada 6 ou 7. sí, por aí. E despois pasaron 21 xornadas e perderon contra Tremendo. o Foz no primeiro match ball que Sí. tiñan para gañar o título. Equipazo, Logo gañaron contra o Castro, Sí, antes rodillo, mencionado. Rodillo absoluto. Ostras, Foi ter un primeiro match ball na primeira semana de abril. Foi, Sí, foi, é unha animalada. foi o primeiro equipo en ascender. Sí, Rodillo. É que foi demencial o que fixeron os de Traste, sobre todo porque había máis favoritos, pero levan tantos anos petando na porta que un ano se tiña que romper, vixentes aínda campións da Copa Deputación Lucense, Xa non pode ser. xa non poden repetila, pero son, ollo cos datos, 82 goles a favor, 22 en contra. Todo cun líder espiritual. Son moi bons números. Cuidado, máis 60. Nah, Máis é, 60. un gol a verás é un que- equipo de preferencia, Cuidado. Sí, cuidado. evidentemente. Todo cun líder espiritual que ademais é, creo que é unha persoa que nos piden moitísimo que veña a este podcast, Cadete. Cadete. O sea, animalada, pero o seu gran líder foi Pablo, 21 goles. Xunto Pablo a él- Iglesias. Sí. Sí. E o seu irmão xoga tamén aí, non? Sí, Sí, Pedro. Pedro meteu 9. O sea, imagínate. Pero Pablo Actuando moitas veces desde o lateral. Creo que Sí, lle de deron, creo que lle quitou un gol ao seu irmão, de feito, como anécdota. Creo que Pablo rouboulle un gol a Ten pasado varias veces. Parece. a Pedro. Ten pasado varias veces. Pois xa Sí, ves, ten- creo ten- que pasou. Sí. Pero empezou moi ben, eu lembro que ao principio, pois eso, 10 xornadas, 14, 12 goles, sí, algo así. Algo, Sí. sí, 12, sí. Xunto a él, bueno, claves como Joserra con 10 ou Adri Salgado Tino. con 8 que viña do Lemos. E tes apuntado aí eros moitos xogadores do filial que conseguiron debutar co primeiro equipo. Moitos, polo menos ou que tiveran ficha de filial que veña Sí, así señor. marcado. Eso que fai indicar que as cousas van ben en Chantada e que van para largo. Hai nenos en Chantada. Eu teño unha Hai pregunta. nenos enchantados. Esa, digamos, Digamos, debutar co primeiro equipo foi antes de abril ou despois de abril? Aí Hubo momentos de necesidade Non, onde xa debutaran antes. Evidentemente xogar máis partidos, xogaron neste treito final, Sí. pero sobre todo a importancia da canteira porque todos pasaron. Pablo é canteirando Chantada, Sí. Pedro canteirando Chantada, poderíamos Xente seguir da así casa, con todos xente e da cada casa. un dos membros deste equipo, hasta os máis veteranos. Recórdame moito Chantada a Burela. sí. E tamén en moito... Que por certo, os dous ascenderon no Sangoñedo. O Burela o ano pasado e o Chantada Sí, este. señor. Curiosidade, E é tamén interesante, o sea, o do tema dos canteiráns é máis fácil entrar a un equipo onde todo vai rodado que entrar, non? Cando as cousas van mal. Sí, pero bueno. É máis fácil meter a un canteirán cando o teu equipo gaña 3-0. Non sei. Non sabemos. Bueno, pois Depende de Neste caso, filosofías. Porque o adestrador Traste é un home de tirar moito pola canteira. Sí, señor. Pois ata aquí o vídeo, este pequeno repaso da primeira futsal No, de todos os grupos. Bo repaso. Eu creo que sí, non sei cantos tivemos. profundiño, contundente. Salvouse o Cirmelide. Importante, ano da chegada da primeira futsal do Cire, 30 anos despois. Salvouse o Cire, salvouse o Obral, Salvouse o Francelos. salvouse o Francelos. Todos contentos. Alguén máis? Todos contentos. Temos as 4 salvacións desta mesa. Eu non quería que descendera o Camariñas. Salvouse o Sporting Mestrada tamén, non? Home, ese O sea, que está- o Sporting Estrada visto daba pa máis. Eu creo que daba pa máis o Sporting Estrada. Bueno, estamos daba pa máis. moi Non longe, sei. moi longe, moi longe. Ganou os dous ou Moi foi o único longe. equipo que gañou os dous. Moi longe, moi longe. Bueno,
Pois aí queda iso, nós seguiremos aquí, non? Sí, bueno, primeiro, antes de seguir aquí, Que hai que facer? eu creo que a xente debería darlle like a este vídeo e suscribirse e seguirnos en todas as redes sociais e darlle o botón do hype e darlle absolutamente todo, nadar na marea de non vale furar agora que veñen os playoffs. Sí, señores, aquí seguiremos. Falando do fútbol. Que máis? Nos gusta.